A Pobra do Caramiñal ofrece un programa formativo para maiores co obxectivo de promover o uso das tecnoloxías. Os talleres organizados por Servizos Sociais e Amigos de Galicia comezan este luns no Centro Sociocomunitario do municipio. A Pobra do Caramiñal acollerá este mes de novembro un programa formativo para promover o emprego das novas tecnoloxías entre os maiores do municipio. Esta iniciativa, organizada pola Concellería de Servizos Sociais e a Fundación Amigos de Galicia, terá lugar os luns 10, 17 e 24 de novembro no Centro Sociocomunitario, en horario de 10 a 12:30 do mediodía. Eu considero que é moi importante, non? Hoxe en día este pequeno artiluxio forma parte da nosa vida, dende fai xa varios anos, non? 24 horas diarias, 7 días á semana, prácticamente pois non nos despegamos del, non? Realmente é moi útil, non? É como unha pequena ventá que temos aberta a todo o mundo, ten moitísimas posibilidades. Pero, bueno, máis alá do aspecto lúdico de entretemento, tamén ten outra faceta que é moi importante, que nos axuda moito a solucionar o noso día a día con infinidade de xestións que podemos facer dentro do propio móvil e non temos que desplazarnos, por exemplo, físicamente, como tiñamos antes que facer, non? O obxectivo do curso é mellorar as habilidades digitais dos maiores, axudándolles a sacar o máximo partido das ferramentas tecnolóxicas no seu día a día. Segundo a concelleira de Servizos Sociais, Amparo Cerecedo, as sesións ensinarán aos participantes a manexar teléfonos móviles e outras ferramentas útiles, como os caixeiros automáticos ou a aplicación do Sergas e Chave 365. É un obradoiro onde se vai a facilitar e a ensinar sobre o uso das novas tecnoloxías, pero na vida cotidiana, non? Como son caixeiros automáticos, as máquinas de quendas para citas, a aplicación do Sergas para tamén coller citas ou incluso outros trámites. Se realizarán todos os luns do mes de novembro, o 10, 17 e 24, en horario de mañán, de 10 a 12:30. E é fundamental pois inscribirse. Para o rexistro ben o poden facer aquí no propio centro sociocomunitario ou tamén o poden facer no local dos servizos sociais. As inscricións xa están abertas e as persoas interesadas poden apuntarse no propio centro ou no Departamento de Servizos Sociais, unha nova oportunidade para mellorar a inclusión digital dos maiores na sociedade actual.